Empezou fai 4 anos e agora xa é unha cita obligada para os amantes do rock na Vila da Pobra. Este ano o Festival Entre Bateas comezou cunha sesión en catamarán que foi seguida por unha cata de bodegas lodeiros. Xa pola noite, a música foi a única protagonista. De que nós estamos moi contentos de abrir esta cuarta edición do Entre Bateas, de que nos chamaran. Pechamos así un pouco o mes de agosto, despois dun verán, que foi o noso primeiro verán tocando, no que a verdade estamos moi contentos coa acollida do público. Tamén no venres, os asistentes ao festival puideron desfrutar de Tundra, cabeza de cartel do primeiro día de festa. Bueno, pues somos un grupo de rock instrumental, sin cantante, y nuestros conciertos, si hay algo que lo puede definir, es la energía. Y bueno, estamos viniendo últimamente un montón a Galicia y estamos muy agradecidos de que Entre Bateas, a Pobra do Caramiñal, nos hayan recibido. E ata a Pobra do Caramiñal acercáronse persoas de toda Galicia. Despois de cada concerto, todos coincidían nunha mesma cousa. Pois fenomenal, a verdad que estáse moi ben, o sitio é increíble porque a Pobra é un sitio maravilloso, as bandas ao festival vai crecendo ano tras ano e a verdad que ten unha programación moi interesante. Estamos pasando moi ben, é un festival que vale moito a pena, hai que vir ao Entre Bateas na Pobra do Caramiñal. É un placer estar aquí. Levamos vindo as últimas 3 edicións, a segunda, terceira e cuarta, e bueno, somos deste rollito, rock and roll, metal. Un ano máis, a entrada ao festival e a zona de acampada foron gratuitas, e despois de 2 días de festa, o Entre Bateas despediuse o sábado con gran éxito de afluencia. Digo ya a todo o mundo que veña ao Entre Bateas, pero 100% ou 1000 por 1000. Quen queira volver terá que esperar ata o ano que ven.